Que importante é o consumo e que importante é falar del. Neste novo capítulo de Diálogos de Consumo, pois imos a analizar a posición, a postura da Administración. Para iso contamos con Gabriel Alén Castro, Director Xeral de Consumo e de Comercio da Xunta de Galicia. Moi boas, e tamén co Presidente da Unión de Consumidores de Galicia, Miguel López. Moi boas. Moi boas. Comezamos xa co papel da Administración. Cales son as prioridades do Goberno galego no ámbito do consumo? A ver, eu no pouco tempo que levo no cargo, teño que dicir que creo que se está a facer un moi bo traballo dentro dos funcionarios, dentro dos técnicos de consumo, pero sí que creo que deberemos incidir na axilidade da resolución dos expedientes. Eso nos leva, pois, igual a reclamación online, a implementar, polo menos, aquel usuario, aquel consumidor que quera facelo, pois que poida facer esa reclamación escrita que a veces nos leva esa transcripción e nos fai perder moito tempo, pois esa axilidade. Por outro lado, a prioridade non pode ser de outro modo, pois a atención de colectivos máis vulnerables e a concienciación, quizás na Escola Galega de Consumo, nos máis cativos, os concursos escolares, pois concienciar os máis cativos tamén un consumo responsable. Non sei se van por bo camiño. Sí, a verdade é que as liñas de actuación que está marcando ou que propón o Gabriel parecennos que son moi axitadas, efectivamente, quizáis na primeira parte. É certo que o volume de traballo que ten o Instituto Galego de Consumo fai necesario afondar un poquinho en aspectos como pode ser pois a mellor axilidade, que as novas ferramentas que nos permite pois a sociedade da información, ferramentas digitais que se implementen para que non só a propia reclamación directamente, senón tamén a propia posta en marcha do sistema arbitral de consumo tamén que poda ser un poquinho máis áxil. A mí gustaríame tamén pois trasladarlle pois a petición de que tamén, pensando na resolución extrajudicial de conflictos, pois unha liña de traballo creo que é interesante na que deberíamos plantexar, aínda que creo que temos algo máis que dicir ao respecto, a todas as entidades que temos algo que ver nas relacións de consumo. Falo de consumidores, falo de administración e, por suposto, de empresas e comerciantes que son os que prestan e fornecen os bens, produtos e servizos. Que están facendo ben as empresas con respecto aos consumidores e cales son as súas carencias? A ver, eu penso que a empresa está cada vez facendo mellor as cousas, sobre todo o pequeno comercio, está moi concienciado, primeiro por concienciación, tamén por as medidas coercitivas ou polo control que poida exercer dentro da Administración Consumo, pero tamén porque lles interesa. É dicir, eu sempre digo que as miñas competencias, comercio e consumo, son caras da mesma moeda e así o creo, porque, bueno, pues, o levamos á excelencia, levámoslo e a eles lle interesa un comercio de calidade. Por lo tanto, por propio interese, penso que se están facendo ben as cousas, pero, bueno, evidentemente queda moito por incidir. Quizás a atención todavía moito máis personal e a implementación de medidas como a inteligencia artificial, as novas tecnoloxías que nos leve a ser moito máis eficientes e a atención máis personalizada a cada un dos colectivos, según as súas necesidades. Sí, creo que especialmente, ademais, cando falamos de persoas consumidoras vulnerables, quizáis é un campo de traballo no que todavía queda bastante por facer. É certo que a atención ao cliente e a súa satisfacción e a calidade tanto da mesma como dos produtos e servizos está no punto de mira no foco das empresas, especialmente do sector retallista galego, pero creo que é importante afondar nun conxunto de persoas consumidoras que, sen ir máis longe, pensemos nas maiores, hoxe en día están a ocupar un papel moi importante e creo que ademais están chamados a ter un papel todavía máis significativo co paso do tempo. Non temos que esquecer cal é a situación demográfica da nosa comunidade autónoma, temos un montón de persoas consumidoras maiores e nos próximos anos será probablemente o segmento de idade que teña máis capacidade de decisión a hora de poder dirixir a política comercial das empresas. Eu creo que tamén é importante que empecemos a pensar xa neles. Creo que un claro exemplo tivemos no sector financeiro, non? Do que se veu predicando precisamente pois como ás veces non se estaba prestando a debida atención a estes colectivos para poder ofrecer esos servizos segundo as necesidades que teñen. Falabas precisamente dun aspecto importante, o envellecemento, non? Da poboación e do consumidor. A que nivel está Galicia con respecto ao resto de España en canto á atención ao consumidor? A ver, eu non sei, Miguel, pero, bueno, se me permite, eu creo que decía antes, eu no curto período de tempo que levo exercendo este cargo, a verdade que en comparativa, penso que con outros lugares de España, pues, estamos en moi bo lugar en canto a atención. Penso que somos moi garantistas, exiximos ese cumplimento desas normas de cara ao respeto a ese consumidor,
quizáis pues, mellorar na axilidade, eso sí que creo que é o cabo de batalla, pero bueno, creo que a nivel nacional quizás Miguel pode facer esa comparativa, porque estar en órganos tamén... É certo que teño certo coñecemento, pero creo que aí non podo estar en desacordo en absoluto con... E incluso iría máis aló, eu creo que podríamos decir que Galicia é un referente a nivel nacional no que é a atención das persoas consumidoras e nos servizos que a Administración Autonómica pon ao seu dispor. Creo que hai moito tempo que se traballou moi decididamente en que os seus dereitos foran respetados. Contamos cunha normativa propia desde 2012 que creo que desde un primeiro momento tiña moi claro cales eran os obxectivos e era unha defensa desde o principio ata o final. Queríase inculcar unha política de atención debida aos consumidores por parte das empresas. E si ben é certo que a lo mellor ás veces, pois bueno, tivo que botarse man dunha ferramenta como pode ser os propios procedementos sancionadores, pero efectivamente conseguiuse que por parte das empresas que operan en sobre todo as grandes empresas, porque quizáis como teníamos que facer un pouco de distinción do pequeno comercio, das pequenas pymes ou pymes de galegas, e sin embargo como grandes empresas do sector financeiro, do sector de seguros, da suministración eléctrica ou telecomunicacións, como son conscientes da necesidade que teñen de respetar os dereitos dos consumidores. E creo que o goberno galego niso foi un claro artífice dese cambio de estrategia por parte das empresas. Se tiveramos que mandar unha mensaxe aos consumidores que estean ben atentos, cales son os desafíos cos que se enfrontan? O desafío é propio tamén o do comercio, unha sociedade tan cambiante, o modo de consumir está cambiando e, por lo tanto, pues, esa atención tamén temos que anticiparnos dende a administración, tamén xogando un papel moi importante as asociacións de consumidores, tratando de anticiparnos ese modelo tan cambiante. É dicir, se o comercio decimos que ten que adaptarse ás novas competencias, grandes plataformas, grandes superficies, grandes comercio online, pues, quizás tamén aí surdan pues, grandes desafíos como é adaptarse tamén eses enganos que moitas veces no consumo. Por lo tanto, bueno, pues, anticiparnos a ese reto creo que é o máis importante. Temos unha brecha importante de seguridade, o mellor, no futuro en canto ao consumo. Bueno, eu engadiría as consideracións que facía Gabriel a importancia de que, como desafío do consumidor galego de 2024 e os futuros, que teñan unha nova conciencia respecto do modelo de consumo que nos toca desenvolver. Creo que levamos moito tempo traballando desde as organizacións e desde as administracións para inculcar a necesidade de desbotar un modelo de consumo lineal que veu caracterizando a sociedade de consumo dos últimos anos, pensar máis nesa aposta polo consumo baseado nunha economía circular, en ser máis responsables coas decisións que adoptamos, porque algunha expresión que está moi de moda hoxe, falar de sostibilidade, pero creo que cada vez son máis os consumidores que as teñen en conta nas súas tres vertientes, tanto na ambiental como na económica e na social. E creo que isto é un dos grandes desafíos que teñen os consumidores, pensar en que cada decisión de consumo que adoptan ten repercusións, e ademais repercusións de moito calado. E de que xeito colaboran as asociacións de consumidores ou que poden colaborar no futuro coa Xunta de Galicia e viceversa? Empezo eu. Bueno, pola miña parte non podo estar máis que satisfeito, é fundamental. O noso traballo dende a administración é importante, desde a Escola Galega de Consumo, concienciando nas escolas cos máis cativos, cos máis vulnerables, con convenios, como decíamos antes, como Cáritas, 11, pero tamén é importantísimo o papel que desenvolven tamén estas asociacións de consumidores, como a Asociación de Consumidores de Galicia. Eu quero aproveitar para agradecer e temos que seguir incidindo, non só na atención ao consumidor, nas reclamacións no día a día, senón tamén na organización de congresos, indo moito máis alá, anticipándonos a medidas legislativas que nos obligan a adaptarnos ao sector e, polo tanto, generando ese debate que é importante. Por lo tanto, bueno, desde a administración, penso que de feito a cidadanía así o confunde moitas veces cando eles xestionan unha reclamación, nos confunden coa administración. Iso é unha realidade e un reflexo da situación, dun bo facer por parte desa relación que temos entre a administración e as asociacións de consumidores e, polo tanto, non podo decir máis que agradecelo e incidir nesa línea de colaboración a través dos convenios
temos habitualmente e as novas líneas de colaboración que se poden dar. Eu engadiría, sobre todo na parte de defensa do consumidor, a necesidade no novo marco xurídico que está, que xa se albisca, que está a volta da esquina, a necesidade de profundizar, de afondar nesa colaboración público-privado na defensa do consumidor. En que sentido? É dicir, que todo aquel percorrido de carácter administrativo no que se necesita a axuda da administración, na xestión de reclamacións, na incoación, no seu caso, de procedementos ou expedientes sancionadores, porque detectamos algún tipo de conducta contraria aos dereitos das persoas consumidoras, ten que vir tamén, creo que, acompañado coa capacidade que nos vai a corresponder e a posibilidade que nos vai a corresponder ás asociacións de consumidores de actuar no ámbito xudicial. Temos a volta da esquina, precisamente, unha nova normativa de accións colectivas que vai a establecer a única posibilidade de que sexan as organizacións de consumidores, ademais, por suposto, das administracións tanto do Estado como das comunidades autónomas con competencia en consumo, por suposto, para que sexamos o complemento desa actividade de inspección, de fiscalización e de control da administración, para que cando non sexa suficiente ou haxa que axudar pensando en como podemos indemnizar ou compensar ao consumidor de resultas desas prácticas, pois podamos acceder coa complicidade e a axuda da administración ao eido xudicial para que esas indemnizacións ou esas compensacións se fagan efectivas realmente e finalmente as empresas acaben adoptando o que esperamos pois son conductas un pouquiño máis razoadas ou ao menos menos vulneradoras dos seus dereitos. Pensades que están satisfeitos os consumidores coas actuais sancións? Eu penso que sí, vamos a ver, quizáis non cos tempos de actuación, eu decía antes, aí temos que mellorar moito, pero hai que decir que nun alto porcentaxe, por non dicir completamente, se garanten os dereitos do consumidor e quedan moi satisfeitos. Debemos mellorar nos tempos, iso sí que reitero, porque o gran reto por parte da Administración de Consumo e con esas reclamacións, a posibilidade de facer reclamacións online. Hai que deixar, para que a xente o sepa, a nos obliganos esa reclamación escrita, obliganos a unha transcripción de todo o que está reflexado aí nese expediente, eso leva moitísimo tempo, e eu penso que non é acorde cos novos tempos, e penso que hai ferramentas digitais que van a permitir que sexa máis fácil para o consumidor que fai a súa reclamación, e, por outro lado, máis fácil a resolución do expediente por parte dos técnicos de consumo. Eu creo que a mellor forma de determinar se a cidadanía galega está satisfeita ou non cos servizos de atención ao consumidor, tanto público como privados, creo que é a voz da rúa. Hoxe creo que poderíamos decir que a voz da rúa fala moi ben de como se atende as persoas consumidoras en Galicia. Non hai máis que escoitar algunha consideración que se fai, como podes ver comentarios en redes sociais, ou como se fan críticas, efectivamente, tamén, ou consideracións e suxestións, e creo que en conxunto eu diría que creo que o consumidor galego está satisfeito coas ferramentas que ten ao seu dispor. Evidentemente todo é mellorable, como acaba de dicir o director, por suposto, pero para iso estamos, para intentar todos botar unha man e facilitar esa transición cara a esa sociedade ou esa administración electrónica que creo que quizá esa pequena IVA que temos neste momento. Falaba Gabriel Alén Castro da axilidade como reto da administración no futuro de cara a atención aos consumidores. Algún reto máis? Non, eu creo que efectivamente ese é un dos fundamentais e creo que é moi importante, ao menos desde a nosa perspectiva, e creo que Gabriel, co que acaba de dicir, creo que está en sintonía coa nosa organización, e é trasladar esa mensaxe de traballo conxunto, de que imos todos da man e que o objetivo que perseguimos é exactamente o mesmo, e que ademais o traballo da administración e das organizacións de consumidores pódese complementar. En ningún momento son antagónicos, todo o contrario, son dúas formas de traballar que se complementan mutuamente e que teñen, como digo, ese objetivo común. Gustaríame añadir tamén por parte do sector empresarial, penso que entre asociacións, administración e tamén das propias empresas. Eu creo que así non lo manifestan e son as primeiras interesadas en dar unha mostra da súa calidade de servicio, o que triunfa, e, polo tanto, é a mellor forma de competir con outras plataformas, contra os novos retos, é dicir, dando unha atención de calidade, e, de feito, non se nos presentan grandes
protestas, es decir, por decirlo de algún xeito, por parte do sector empresarial, que está moi concienciado, hai que dicirlo, con esta materia. E comparte, ademais, como ben dices, a necesidade da axilidade. Creo que algunha consideracións que do sector comercial empresarial galego tamén teñen en conta e saben que moi necesario unha resolución áxil de calquera conflito, de calquera problemática que pode xurdir, e creo que neso, por a parte deles, coincido con Gabriel en que tamén amosan a súa vontade para axudar e contribuir a que esa axilidade sexa unha realidade o máis antes posible. Pois que así sexa. Moitas gracias, Miguel López, presidente de Consumidores de Galicia, Gabriel Alén Castro, director xeral de Consumo e Comercio. Moitísimas grazas por acompañarnos. Sempre un placer falar de consumo. Ata a próxima entrega.